a posta en marcha dunha iniciativa que sustanciaremos no Parlamento para facer unha avaliación e un seguimento do cumprimento do pacto local. Como saben, en xuño de 2009, o presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, nunha reunión coa FEGAMP, co seu presidente, co seu comité executivo, comprometeuse a convertir os municipios no centro da vida política e da resolución dos problemas dos cidadáns. E comprometeuse nunha serie de puntos para desenvolver por completo o pacto local e para axudar dende o Goberno da Xunta de Galicia a asumir unha parte dos gastos e das competencias que teñen hoxe os municipios e moitas outras que, aínda sin ser competencias propias dos concellos, son asumidas por eles para dar un bo servicio aos cidadáns. Daquela visita, como doutras moitas do presidente Feijóo, non resultou nada. E hoxe o que se atopan non só os municipios gobernados por socialistas, senón a totalidade do municipalismo en Galicia son unha serie de incumprimentos daquel pacto local. Por lo tanto, vamos a pedir a través dunha interpelación unha avaliación deste pacto local e vamos a exixirlle tamén non só ao conselleiro de Presidencia, senón a Alberto Núñez Feijóo e ao conxunto do Goberno que cumplan os compromisos. Porque quenes pagan a incompetencia e a incapacidade, non só de tramitación, de xestión, quenes pagan a deslealtade institucional e quenes pagan os incumplimentos do presidente da Xunta son os veciños e as veciñas, son os cidadáns. Aquel asinamento dun pacto local que supuxo a maioría de idade do municipalismo en Galicia, que supuxo unha relación en igualdade, de cooperación, de colaboración entre as institucións locais, os gobernos locais e o Goberno da Xunta. Aquel espírito daquel pacto local, aquelas medidas que puxo en marcha o Goberno de Emilio Pérez Touriño, aquela liña de cooperación continuada, está sendo volada día tras día polo Goberno de Núñez Feijóo e está sendo volada por a incompetencia de moitos dos departamentos da Xunta, pero tamén por unha decisión do propio presidente de non cumprir os compromisos acadados cos concellos. Os socialistas galegos falamos alto e claro. Dixémolo levando unha iniciativa no Parlamento. Dixémolo cando en cada un desos municipios levantamos a voz contra os tránsfugas e comprometímonos a que nas nosas listas e nas nosas filas non irían e non acudirían ás eleccións municipais ningún tránsfuga. E agora a pelota no único tellado no que está é no do señor Alberto Núñez Feijóo, que ten capacidade para decidir que nas listas do Partido Popular de Galicia non vayan tránsfugas. O señor Feijóo é o que manda no Partido Popular de Galicia. É o que ten a responsabilidade última das listas electorais en Galicia. E nós queremos preguntarlle, vai a levar tránsfugas ou vai a seguir buscando excusas? Nós só temos unha posición, tivemos unha posición sempre en contra do transfugismo e mantémola. Temos unha posición no partido, tivemos unha posición no Parlamento, sufrimos nestos 7 municipios dos que levo falado o transfugismo e non sempre repetimos o mesmo. Unha organización política non está libre de que nas súas listas vaya un ou dúas ou tres persoas que se deixen comprar ou que se deixen convencer en nome de non sei que e se salten as directrices da organización política. Eso pode pasarlle a calquera. Nós non daremos dende a dirección cobertura a ningún tránsfuga. E iso é exactamente o que lle pedimos que faigan as restantes forzas políticas, nomeadamente a que é maioritaria hoxe nos gobernos municipais, que é o Partido Popular.